Pues lo vale, si necesitáis escribir tanto en la carrera como en el serano, perfecto. Tres o doble, esta oración estreita que está facendo con nós no, neste evento. Bueno, o que pretendemos é presentar a primeira festa de asociacións, como ben dice o cartel, intentar unificar ou unir a todas as asociacións para facer forza, para promocionar tanto a cultura como a música, a arte e o deporte, ¿no? Entonces, bueno, nun principio todo que se vai facer nese fin de semana está alrededor da promoción do que se fai aquí no concello. Todo o que se vai facer vai comezar pois ca inauguración o sábado sobre as 10 da mañá do que é a feira de oportunidades, unha mostra de artesanía e arte, exposicións das asociacións. Bueno, vamos a contar para o lecer dos rapaces mentras os maiores están disfrutando de todo isto de hinchables e da colaboración da ludoteca para o entretenimento dos rapaces. No sábado pola tarde vamos a ter a primeira carreira popular con diferentes categorías, que son 9 categorías en total. Con serán ao final do día. Todo isto vai estar amenizado con grupos de treboadas, de pandereteiras, de gaitas durante o día do sábado e o domingo. Decir que vai haber unha actuación do Rei Midas o domingo pola tarde, ás 7 da tarde, Pels, ás 8:30 na Praza de Ouro. As asociacións, a sociedade civil, as entidades teñen iniciativas, pois nós non debemos sustituílas e non apoiar. Sí, o sábado se prolonga co tema da carreira e máis do serán que se vai facer despois da carreira, pero que realmente o que é a exposición tanto de artesáns como que é a feira de oportunidades e todo, se pechará máis ou menos sobre as da noite. Nun principio, tanto a Coca-Cola que a distribuidora da bebida para o que a carreira, como a todas as asociacións que van a participar, a Diputación polo feito de que tamén participa con os premios e todo, principalmente ao Concello de Tomiño, porque, bueno, desde a Alcaldía, desde o primer momento, se volcaron con nós en colaborar en todo o que fixera falta, e iso é de agradecer cando teñen bastante lío con outras actividades e outras labores do propio concello, agradecer á Policía Local e máis á Protección Civil pola colaboración que van a ter con nós. Bueno, agradecer a todos, non só as asociacións, artesáns, pintores, artistas, senón todos aqueles que vayan vir simplemente como público e visitantes, non, do concello.